Hola, buenos días de nuevo. Estamos a jueves, Semana Santa. Vamos a empezar un día más clases de pilates, unha rutina diaria que estamos facendo todos os días, claro, de lunes a viernes. Esta semana de 11 a 12 da mañá. A semana que ven pasaremos pilates a 5 da tarde, de 5 a 6, e quedará aeróbic de 11 a 12 da mañá. Intercambiamos os horarios, vale? E nada máis, vamos a empezar a nosa clase, pero recordaros antes que mañán, si podedes conseguir un balonciño blandiño como este, de vosos fillos, vosos netos, que non estea moi hinchado, se non é deste tipo de foam de espuma, vale? Que non sea moi grande, non nos fai falta que sea moi grande, que non estea moi hinchado, repito, que sea blandiño. E se non, pois un cojín non moi grande, algo anchiño, tamén nos vale, vale? Avísovos con tempo para que o traia de mañán, porque vamos a facer algún exercicio con balón. Pois nada máis, pero hoxe continuamos ca rutina diaria e vamos a empezar, como sempre, corrigindo postura, alineando todos os nosos segmentos corporales, todo o noso corpo, desde pés dereitos, separados a anchura dos ombros, pernas estiradiñas, a espaldiña recta, como sempre, ombros abaixo, brazos sueltos, peito un pouquinho aberto e cuello largo por atrás e miramos de frente, vale? E como sempre, é o que empezamos a practicar a respiración. Sería coller aire, como sempre, polo nariz, abrindo ben esas costillas, facendo unha respiración fluida, non moi fuerte, ni moi acelerada, nin tampouco tan profunda. E soltamos despaciño o aire pola boca, pero canalizando o aire, non soltando de repente. Repetimos. Collemos aire polo nariz e soltamos despaciño pola boca. E digo despaciño porque cada vez que soltemos o aire temos que facer unha serie de contraccións musculares na barriga e ademais combinalos con o movimento que nos toque facer. E daquela, como os movimentos son lentos e pausados e prolongas un pouquinho no tempo, consegue non vai dar tempo, pois se soltamos aire moi rápido non nos vai dar tempo a facer o exercicio que toca, vale? E por eso soltamos o aire despaciño, pola boca. Collemos aire polo nariz e soltamos o aire despaciño pola boca, porque a partir de ahora vamos a coller aire polo nariz, meter o ombligo para dentro, mantemos apretada esa musculatura e soltamos o aire despaciño, corrigindo posturas como sempre, vale? Pero, para coller aire de novo, hai que relajar a musculatura da barriga. Collemos aire, abrimos ben esas costillas, hinchamos o peito, os pulmóns, e soltamos aire despaciño pola boca. Collemos aire de novo polo nariz e soltamos despaciño o aire pola boca. Porque vamos coller aire, metemos a barriguinha fuerte para dentro, mantémola ben apretada, soltamos o aire con a barriguinha ben apretada e dixemos e que relajábamos para coller aire e ao soltar metíamos a barriguinha para dentro. Vale? Pois quedámonos con eso porque agora vamos a facer outra cousa e vamos a activar outro tipo de musculatura da barriga para despois combinar as tres xuntas e empezar os movimientos. Collemos aire polo nariz, empujamos como se estuveramos no baño facendo unha lixeira forza, mantemos apretada, aí activamos a musculatura lateral e profunda e soltamos aire. Relajamos esa musculatura para coller aire, abrir ben esas costillas
empujar, mantemos esa ligeira forza, non moita tampouco, contraemos e soltamos o aire despacillo, mantendo activada esa zona da barriga. Relajamos, collemos aire de novo, empujamos e soltamos despacillo. Abrir un pouquinho o peito, conectar un pouquinho os ombros, as escápulas atrás, abrir un pouquinho e alargar o cuello, estirar as pernas e os pés dereitos, que a postura, se non lle prestamos atención, estamos facendo outra cousa, tendemos a desfasela. Bueno, pois mentalmente ou visualmente vamos corrigindo. Collemos aire, empujamos, mantemos e soltamos. Aire despacillo hasta vaciar todo por completo. Como vedes, son uns exercicios moi fáciles, isto para todos os tipos de edades. Collemos aire e agora contraemos o suelo pélvico. Se antes empujábamos para estar no baño facendo unha ligeira forza, agora cortamos a zona do baño e apertamos todo. Vale? Contraemos o suelo pélvico, axudámonos nos glúteos e cerramos todo aí abaixo. Para relajar a musculatura e de novo coller aire. Vale? E antes de soltar, contraemos o suelo pélvico, cortamos a zona do baño, apretamos os glúteos con todo ben cerrado, esa musculatura que nunca se traballa, que se debería de traballar siempre, a gran olvidada. Soltamos o aire despacito. Relajamos para coller aire e facemos dúas máis. Contraemos fuerte, mantemos tenso e apretado e soltamos o aire despacito. Relajamos, collemos aire de novo, contraemos suelo pélvico, glúteos e soltamos. Por qué? Seguimos con un ejercicio de suelo pélvico, collemos aire, contraemos suelo pélvico cortando a jana do baño e soltamos. Pero a diferencia de agora é que vamos a coller aire, pero non relajamos esa musculatura, senón sumamos unha contracción máis despois a medida que soltamos o aire, vale? Varias veces. A ver as que aguantamos. Mantémonos contraído, collemos aire de novo, sumamos dúas contraccións a que tiñamos máis outra máis fuerte, mantemos tenso e apretado e soltamos. Chegamos a 5, si podemos. Volvemos a relajar, non relajamos, collemos aire, digo, e mantemos tenso esa musculatura, e antes de soltar sumamos unha terceira máis contracción, aumentamos a forza da que tiñamos antes e a ver se aguantamos. Intentamos dúas veces máis, aunque nos coste. Se non podemos, pois collemos aire e non pasa nada. Facemos a cuarta, aguantamos, relajamos, e a última, collemos aire, unha máis que nos coste moito e soltamos. E relajamos ahora sí sobre o pélvico, vale? E agora, o último é coller aire, abrir ben esas costillas, estirar o cuello, cualquier postura, eso como siempre, e activamos toda a musculatura de antes. Metemos a barriga, además que empujamos, además que contraemos o pélvico, además que activamos glúteos, activamos todo o corsé abdominal e soltamos. Relajamos, collemos aire, abrimos ben esas costillas, apretamos todo, barriga, empujo, suelo pélvico, ese core ben activado, que é o que nos permite ter a forza, canalizar a forza desde a barriguinha, desde esa toa, hacia o resto do corpo, vale? Todo parte de aí. Relajamos para coller aire, pois hai que fortalecelo ben, toda esta musculatura que estamos facendo agora, practicando agora. Apretamos todo fuerte, corrigindo a postura, e soltamos. Aire despacito. E repetimos dúas veces máis e empezamos cos movimentos que toquen, vale? Collemos aire. É moi monótono este exercicio, pero non deixa de ser importante, vale? Incluso se debe de practicar todos os días. Relajamos, collemos aire.
eso, corregimos postura e soltamos o aire despacito. ¿Vale? Quedámonos con ese tipo de respiración que vamos a combinar con movimientos, ejercicios de pé, para empezar a clase, que tamén nos sirven de calentamiento, ¿vale? Abrimos peito, dixemos, collemos aire, subimos ombros, contraemos toda a musculatura como acabamos de facer, e soltamos aire despacillo baixando ombros, chegamos cos ombros abaixo, no mesmo tempo, ao mesmo momento, que soltamos todo o aire. Collemos aire e chegamos os ombros arriba, xusto, e no momento que hinchamos ben o peito e que inspiramos para volver a soltar, baixar ombros con toda a musculatura contraída. Collemos aire, levamos ombros, apretamos toda a musculatura e soltamos. Aunque parece que non estamos facendo moito, estamos contraendo toda a musculatura da barriga, sincronizando co movimento, estirando ben o cuello, o sea, fortalecendo, alargando ben esa espalda, columna, cuello, ¿vale? Corrigindo a postura de pés. Estamos facendo un ejercicio en cadena, donde implicamos a moitos corpos musculares, ¿vale? E facémolo dúas veces máis. Collemos aire, apretamos e soltamos. Última, collemos aire, apretamos e soltamos, ¿vale? Seguimos con brazos, hombros, collemos aire, apretamos toda a musculatura, giramos palmas, abrimos peito, estiramos ben o cuello e recordarse que estamos facendo a respiración que practicamos antes, ao final, collemos aire donde combinábamos as tres formas que fixamos por separado ao mesmo tempo. A barriguinha apretada, empujamos hacia abaixo e contraemos o equilibrio. Collemos aire, pero cada vez que collemos aire relajamos, non contraemos, ¿vale? Pero antes de soltar aire, antes de facer un movimento máis duro do ejercicio, que é cando nos toca soltar, contraemos todo. Vale, estirámonos ben, collemos aire de novo, inspiramos, subimos brazos á altura dos meus ombros, unha palma vira a outra, subo, apreto, abro, estiro ben o cuello, solto aire e baixo. Repito este ejercicio dúas veces máis. Apreto fuerte, estiro ben o cuello como se permanentemente teño a sensación de que estou encorzado do teito por un fío, por unha cordiña, vale? Creo que repito. Pois veña, e agora seguimos co movimento de espalda, vale? Vamos a tentar sirvenos de calentamiento e además de estiramiento. Collo aire, aperto a barriguinha, baixo o cuello, soltando aire, adelanto ombros e vou así abaixo. Se acumulo tensión na espalda, quito ya doblando rodillas. Suelto, quito tensión de ombros, cuellos e brazos, vale? E desde aí collo aire na barriga ben apretada e devolvo a miña espalda, postura recta, subindo vértebra a vértebra e corrigindo finalmente a postura, porque vou coller aire de novo, apreto a barriga e quito tensión de cuello, quito tensión de ombros, brazos e de espalda. Deixo que suelto. Non quero chegar hacia abaixo, non. Co paso do tempo xa irei ganando movilidade, flexibilidade de espalda, máis de pernas, por atrás. Isto non é cuestión dun día. Collo aire, apreto, baixo o cuello, ombros, suelto brazos, miro o ombligo, e desde aí collo, apreto a barriguinha, subo vértebra a vértebra, chego arriba, abro o peito, estiro o cuello e miro de frente, vale? Ben alargado, Apreto a barriguinha, soltando aire, deixo-me caer o cuello, ombros adiante, colgan, agora non fago tensión, non fago forza, deixo-me ir, pero non dou rebotes hacia abaixo, nin forzo para chegar abaixo, non. Teño que sentir como as miñas vértebras se colocan de atrás, de abaixo, arriba, no
no seu sitio, e como se preto descolocan unha diante da outra hacia abaixo. Collo aire, apreto a barriguinha e vértebra a vértebra subo, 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 subo e collo aire, volvo a apretar e baixo. Cuello, hombros. Ben importante este ejercicio, moi importante. E apreto e arriba, porque se combina este ejercicio que nos sirve de práctica para outros, vale? Última, collo aire, ombligo apretado e adiante. Digo ombligo apretado solamente aquí no suelo pélvico porque hai algún ejercicio que nos é incómodo e non se suele facer contra o suelo pélvico, pero é a maioría, menos boca abaixo algún, de pé, este nada máis creo, vale? Pero de todas formas xa vos lo irei dicindo se surge algo máis. Se digo ombligo a espalda, que ombligo a espalda. Se digo contraemos todo, é que metemos o ombligo e empujamos o suelo pélvico, todo. Veña, algo de equilibrio que non fai falta, lateralidade por un lado, máis por outro, vale? Collo aire, apreto, subo unha perna, rodilla, arriba, perna hacia fora, punteira hacia abaixo, brazo ao mesmo tempo, peito aberto, cuello estirado e manteño mirando aí adiante. Porque collo aire abaixo, perna e brazos, apreto toda a musculatura, subo, arriba, peito, barriguinha, cuello, aquí sí que contraemos o suelo pélvico, toda a musculatura, relajo a baixar, apreto todo e subo, alineando os pés arriba. E acórdome de que me estiro fuerte, o cuello para atrás, peito aberto, teño a espalda o máis reta posible, fago unha figuriña ben feitiña, pero se non son capaz, non teño equilibrio, non o teño ben traballado, nin entrenado, apóiome en algo que teño ao lado, vale? Unha parede, un mueble, unha persona, un animal, vale? Collo aire, apreto e arriba. Veña, collo aire e podo facelo unha vez máis por cada lado. Preto. Arriba unha. Collo aire. Apreto todo fuerte. E arriba. E descanso. Doblo rodillas, preto barriga, meto espalda reta, abro o peito, teño a pelvis de frente, e rodillas e pés de frente. Brazos abertos coas palmas adiante, fago un giro de tronco, pero non deixo que, cando fago o giro, me veñan as rodillas ni se me descoloque a pelvis, vale? Que a teño sempre mirando de frente. Collo aire como se tuvera un eixo que me rebota a miña columna, cuello, tronco e brazos, e a miña mobilidade non é moita. Si é que vou moito que marcha na pelvis, e brazos e todo, non, é un pouquinho nada máis. Apreto fuerte e devolvo. Cuidado con rodillas, pernas e a pelvis de frente, é o giro de cintura nada máis. Con cuello acompañando o movimento de brazos. Apreto e tronco tamén, solto. Aguanto o peito aberto con todo ben contraído, cuello estirado, collo aire. Apreto, solto. É un movimento de rotación moi pequeno, Collo aire, veña eses brazos, xa me pasen a pesar, apreto e solto. Fago dúas máis, peito aberto, cuello estirado, acordarse con todo ben contraído, apreto, solto, fago a última, apreto e solto. Descanso brazos, hombros, estiro pernas. Vale? Vou agora un pouquinho hacia abaixo, as perniñas. Vale? Xa vedes que estamos facendo, ao final da clase vamos estar traballando todo o corpo,
tonificando, estirando, traballando equilibrio, todo, respiración e, sobre todo, importante, a alineación do noso corpo, para non só facer as clases, sino para a vida diaria, para ler, para conducir, para andar, vale? Para traballar, coller pesos, collemos aire, importante, peito aberto, baixamos, pelvis hacia atrás, espalda recta, cuello estirado, contraemos musculatura, soltando aire, subimos, peito, cuello ben estirado. Collo aire, xa veces que son unhas clases moi técnicas que require un aprendizaje, pero non é demasiado tampouco, con un pouco de práctica é suficiente, vale? Ao principio parece-nos que é moito, porque hai que combinar, sobre todo a xente que empeza a respiración co movimento, mentre respiro non me movo, mentre me movo non respiro. Depois vai fluindo. Veña, collemos aire, espalda recta, peito aberto, brazos adiante, ben atrás, contraemos o suelo pélvico, muslos e glúteos, soltando aire. Subimos, peito, son moitas cousas, non, son poucas cousas. Collemos aire, apreto fuerte, solto. Collo aire, podo baixar un pouquinho máis que antes, se quero. Apreto, arriba. Collo aire, apreto, arriba, dos máis. Apreto. Una, acordarse non arquear a espalda demasiado, movendo a pelvis, Apreto e solto. Vamos as perniñas por diante e alza de glúteos, vale? Paso, alineamos, barriguilla, hombros no seu sitio, cuello, brazos, peito aberto, cuello estirado, pés alineados apuntando en mesma dirección, hacia a parede, no meu caso, se este mueve, e no vos, corregid, se abrimos a perna de atrás, a rodilla móvese en unha dirección, e se vai hacia fora é contramovimiento, podemos nos lesionar, o facemos ben ou non o facemos, collemos aire, apretamos a barriga, estiramos o cuello, apretamos, soltando aire, subimos, collemos aire ou baixar, acordarse, apretamos, soltamos, 2, apretamos, 3, apretamos todo, 4, 5, última, y 6, vale, descanso esa pernilla, glúteo. Vamos por lo outro lado. Veña, paso grande, alineamos, a súa espalda, a nosa espalda ben recta, ca barriguilla, a pelvis ben colocada, peito aberto, hombros atrás, cuello estirado, paso grande, pés alineados, brazos á altura dos ombros, palmas que se miran, collo aire, apreto todo e solto aire e meto arriba. Collo aire, apreto, solto, 2, apreto, 3, 4, 2 más, 5, última, y 6, descanso pernas, peso muerto, ¿vale? Doblo rodillas, peito aberto, espalda, brazos, collo aire con rodillas flexionadas, espalda recta, peito aberto, espalda paralela ao suelo, brazos perpendiculares ao suelo, peito aberto, collo estirado, mantéñome, e ao soltar, arriba. En bloque, brazos sueltos, a espalda vai no sitio, brazos córzame. Collo aire, alzo rodillas dobladas, subo pelvis ben arriba, ben atrás, ca rodillas dobladas, dijo, apreto, 2,
4, 2 más. Acordarse que deixo brazos sueltos. Aquí en este ejercicio deberíamos mirar a un espello, ¿vale? Deberíamos mirar a un espello. Apretamos, arriba, última. Pero bueno, como xa nos miramos ao levantarnos, pues agora apretamos, xa non hai máis que mirar hasta mañá por mañá. Vale, e ao chegar arriba, estiramos pernas. Vale, vamos a cambiar de postura e pasamos a cuadrupedio. Como sempre, pois que xa teñen hábito, e pois que non, debo explicar que rodillas separadas a anchura dos brazos, rodillas debaixo da pelvis, nin adiante nin moi atrás, brazos, palmas debaixo dos ombros, nin cerrados nin abertos, nin adiante nin atrás, e pés alineados con rodilla, e máis. E despois temos que corregir postura. Non empezamos a facer o ejercicio desta maneira, nin caídos, nin hacia atrás, vale? A pelvis móvese para poñer a espalda reta por abaixo, vale? Quitamos a chepa hundindo o peito hacia adiante, os ombros un poquinho hacia atrás, vale? E o cuello que non me caia nin arriba. Estiro o cuello por atrás, alineo ca espalda e mírome de frente as miñas mans, nun punto medio entre as miñas dúas mans, vale? Para desde aí coller aire, apretar a barriguinha e veña, é importante facer todo ben feito, Brazos á altura dos ombros, pernas á altura da miña espalda. E aguanto, soltando aire con todo ben contraído. Collo aire, levo a man e arrodillo ao mesmo sitio e non desfago a miña postura, E ao soltar, vamos polo outro lado. Brazo ben estirado, como se quixera chegar aí adiante e perna como se quixera chegar algo atrás, vale? Collo aire, baixo perna e brazo e ao soltar, polo outro lado. Vale, collo e ao soltar, peito aberto, collo estirado, con todo ben contraído, tenso perna, glúteo, brazo, ombro fuerte, collo largo e mantéñome ben alineado, Collo aire, solto aire, despacio, como dixemos, collo e solto. E veña, vou facelo unha por un lado, unha vez máis por un lado, vale? E outra vez máis polo outro. Vale? Estiro perna. Collo aire e desde aí arriba un pouquinho, glúteo, barriguinha ben contraída, peito aberto, collo estirado. Collo aire relajado baixo un pelín máis, a postura de principio, vale? E vamos, a cuánto? 2, 3, e vamos, 4 e 5. Descanso. Corrijo porque van por outro lado. Estiro perna, glúteo apretado, alineo con a miña espalda, doblo rodilla, punteira hacia arriba, e desde aí collo aire, e ao soltar, aguanto. Collo un peliño, e ao soltar, baixo un peliño, collendo aire un poquinho, e ao soltar, arriba, 2, e vamos, 3, e vamos, 4, 2 más, 5, última, vale, descanso, corrijo postura, e desde aí vou coller aire e cambio esta postura, entero, vale? Pé, rodilla e brazo alineado por un lado da colchoneta que nos sirve de vigía, que nos fai de referencia, vale? Brazo arriba. E desde aí,
se nos vai moi lexos, facemos algo para apoiarnos, e nos vai cómodo, mellor, vale? Collo aire, e ao soltar, aire, solto. Baixo perna, que non me levanto moito, subo o brazo, palma de frente, collendo aire. E ao soltar, 2. Collo aire, peito aberto con todo ben contraído, collo que non me caia, manteño, 3, 4, e última, e 5. Collo aire e ao soltar, al medio. Corrijo postura en cuadrupede stone, volvo a coller aire e ao soltar, vou por outro lado. Vale? E desde aí collo, solto. 1. Collo aire baixo perna, subo o brazo e ao soltar, 2. E vamos, 3. E vamos, 4. 2 más, 5. Última. E 6. Corrijo postura, collo aire e ao soltar, a cuadrupede. E agora vamos subir en bloque un pouquinho as miñas rodillas. Que implica subir as miñas rodillas? Que teño que levantar o corpo inteiro, vale? Pero sin desfacer a postura da espalda recta, Carga moito en hombros. Veña, collemos aire de puntillas, temos os pés, corrigimos postura, e ao soltar aire, peito aberto, collo estirado, despejamos un pouquinho o noso corpo, levantar o noso corpo inteiro, aunque sempre recorrido pequeno, quedamos solos suspendidos cos dedillos dos pés e cos brazos. 2, peito aberto, collo estirado, collo aire, e vamos. 3, e vamos. 4, 2 más. 5, última. Y 6. Vale. E agora, se non me doen as muñecas, e se me doen, non fago isto, pero se non nos doen, collemos aire e ao soltar, arriba. Subo ben esa pelvis, arriba, ben atrás, peito aberto, cuello largo, as miñas orellas no medio dos meus brazos. Vale? Porque é simplemente coller aire e ao soltar, glúteo apretado, peito estirado, arriba. Collo aire, corrijo postura e ao soltar, 2. Collo aire e ao soltar, perna contraria, 3. E ao soltar, 4. 2 más. 1. Última. Vale. Rodilla. Rodilla. E desde aí, xa me sirve de descanso. Collo aire e ao soltar meto cheta. Volvo a coller aire e ao soltar, de atrás adiante, abro o peito e arriba. Non erqueo de máis, Volvo a coller aire e vou agora desfacendo a postura, vou facendo a siguiente, de arriba a abaixo. Meto unha chepa alta, vale? Non caio para atrás, nin para adiante. E desde aí collo e desfago a postura da pelvis
vértebra a vértebra, abro o peito e miro arriba. E vamos. Estou dándolle mobilidade á miña pelvis, á miña espalda, ao meu cuello, e además apretando a barriguinha, estou fortalecendo, vale? E vamos, cuello, hombros. E con este ejercicio simplemente quitamos moita tensión da espalda, E veña, vamos. E ao soltar, pelvis hacia atrás, vértebra a vértebra, arqueo a espalda, abro o peito, e miro hacia arriba, e vamos, cuello, hombros, pelvis, chepa. E desde aí collo, arqueo, abro, aí, dos más, collo, bueno, un mando, non fose do que queres. Pelvis, meto chepa, miro o ombligo, e desde aí, collo, apreto, vale, corrijo postura, sento-me atrás, se me permiten as rodillas, as caderas ir hacia atrás, pois bon, unha vez que estou atrás, adelanto os brazos, estirados, peito aberto, e por último, meto as orellas no medio dos meus antebrazos, a altura dos meus antebrazos, vale? Aí, a altura dos meus brazos, perdón. Séntome, adelanto ben, abro o peito, estiro o cuello, meto as orellas, meto os meus brazos, vale? Que non me caia o cuello ao suelo, vale? Intento alinealo, estiralo, que a miña espalda. Brazos ben adiante, peito ben aberto, cuello ben estirado. Vale. Veña, e agora paso a de rodillas, postura de rodillas. Vale. Como sempre, rodillas debaixo de caderas, pés que non se xunten que se abren, barriguilla apretada, peito aberto, ombros no seu sitio, cuello no seu sitio, ben colocados. Adelanto brazos, collo aire, deixo-me caer, apreto fuerte, solto aire e subo. Pero ao baixar non dobro, non flexiono a cadera, vale? Baixo en bloque. Apreto moito esas pernas que lle están exigindo moito, apreto fuerte, e a barriga tamén. Una, e vamos, apreto, dos, collo aire, deixome, apreto, tres, dos más, apreto, cuatro, porque ahora me deixo caer atrás, collo aire, e ao soltar dobro codos, palmas hacia baixo, codos a altura dos meus ombros. Mantéñame, collo aire, solto dos, collo aire esas pernas que sufren, aguanto si podo, tres, barriguinha moi apretada, peito aberto, cuello estirado, cuatro, vamos á última, collo aire e ao soltar, cinco, ahora sí que collo aire e ao soltar vou adiante e descanso, vale? E desde aí vou cambiar de postura, vale? Vou a ir boca abaixo, collo aire, perna e perna, fago unha plancha. Una, ¿cuánto? Barriguina, peito, cuello, dos, tres, voy a rodillas, estiro en peines, fago fuera nos brazos, e baixo, estírome, ben estírome, e
e desde aí collo aire, despejo o brazo dereito e levanto perna esquerda, sin doblar rodilla, apoyando o bebé na zona pélvica, manteño un pouquinho mentre solto aire, pero collo aire, descanso, perna, e brazo. E ao soltar, a outra. Apreto o muslo, apreto o glúteo, aguanto. Collo aire e ao soltar, 2, e vamos. Veña para a escoliosis este ejercicio. 3, e vamos. Non subo moito non me fai falta, se non arqueo moito a espalda baixa, nin boca rodilla doblada, ben estiradas. cuello ben largo, frente apoyada, se me vai incómodo por atrás, busco un apoyo. E vamos. E vamos. 2 más. 1. Última. Collo aire ao soltar, apoio ben na pelvis firme, fago palanca na miña pelvis contra a colchoneta, despejo pernas e brazos. Collo aire e vamos. 2. E vamos. 3. Si me va incómodo o cuello, busco apoyo, 3. E vamos. 4. 2 más. 5. Porque na última vez somos capaces de levantar todo como estábamos levantando e además a frente un pouquinho da colchoneta estirando o cuello, vale? Collo aire ao soltar. Todo. 1, 2, 3, cuello largo, brazos, 4, 5, 6, descanso. Vale, meto os codos apoyados, as mans a altura da miña cara por fora da colchoneta, peito aberto, Pelvis apoyada en peines, cuello estirado, frente apoyada, e vamos a estirar, a fortalecer un poquinho o cuello e espalda, vale? collo aire, aprieto barriga, subo en bloque, estiro o cuello por atrás fuerte. Collo aire baixo. Chego ao mesmo tempo, frente, espalda, en bloque baixo, vale? E ao soltar, aprieto barriga, peito aberto, levanto e estiro o cuello fuerte por atrás. E vamos, arriba, estiro fuerte por atrás. Veña, e ao soltar, subo, peito aberto, ca miña propia forza estiro o cuello. Estirar por atrás non é estirar por diante o cuello, é estirar fuerte por atrás. E veña, apoyo ben a pelvis, aperto ben a barriga, subo, estiro fuerte, E na siguiente quedo arriba. quedo arriba, mantéñome en todo ejercicio, espalda alargada, espalda recta, cuello alargado para atrás, barriga apretada, forza na pelvis, apalanca na pelvis contra a colchoneta, despejo brazos, collo aire, estiro, solto aire, abro brazos, a altura dos meus ombros, empezo a doblar codos, busco postura de principio, manteño o cuello largo, vale, estirado para atrás. Collo aire, solto, fuerte cuello, 2, 3, 2 más, 4, última, y 5. Vale, Arriba. Vale. Estou por un lado, sento desta maneira, vale? Doblo unha rodilla, poño ben,
muslo, vale? Apoio ben este brazo, vale? Toma aí, doblo o codo, collo aire, e ao soltar, doblando o codo, collo aire, estiro o brazo, vale? E ao soltar, 2, collo aire, 3, e vamos, doblo o codo, estiro o tronco lateralmente, alargo o cuello, subo o brazo arriba do meu cuello, e vamos, 4, 2 más, 5, última, y 6. Vale, volvo por outro lado. Vale, apoyo agora pola parte do muslo de afora, doblo a rodilla, meto esta rodilla doblada por debaixo da perna que teño levantada doblada, apoio-me atrás, vale? Brazos á altura do meu ombro, palmas hacia arriba, miro de frente, collo aire aí, e simplemente ao soltar doblo o codo, vale? Alargo os brazos por riba do cuello, baixo o cuello, collo aire, métome de frente, e ao soltar, 2, collo aire, peito aberto, barriga apretada, brazos, e ao soltar, 3, collo aire, 4, 2 más, 5, última, y 6. Vale, aquí descanso. Xa que estou aí sentado, os abro as perniñas, síntome ben, tronco adiante, peito aberto, ombros atrás, cuello estirado, brazos, pés que non me callan, muslos apretados, collo aire, redondeo a espalda, adelanto un brazo en dirección, perna contraria por afora do pé, miro de rodilla e aí abaixo solto e aguanto. Porque desde aí volvo a coller aire ca barriguinha ben apretada, intento meter o tronco recto, peito adiante, ombros atrás, e a medida que subo un brazo, adelanto, vou ao seu lado con un brazo, ven o outro tamén acompañando. Collo aire a medida que baixo un brazo, o outro retrocedo, redondeo a espalda, miro rodilla e vou ca man por fora do meu tobillo. Volvo a coller aire, apreto a barriga, a medida que subo un brazo, vai o outro acompañando ao seu sitio, peito aberto, por rica postura, cuello ben estirado. Collo aire, redondeo e vou por outro lado. E aí abaixo solto, porque aí vou volver a coller. Hubo un problema, pero solucionamos rápido, creo, Veña, 2 más. 1. Última. Vou a coller aire e ao soltar arriba. Descanso. Vale? Veña, o de siempre. Estiro perna, estiro perna. Sento ben. Tronco adiante, peito aberto. Desde aí collo aire, freno un poquinho, aguanto. Forza na barriga impídeme caer para atrás. Collo aire, tronco adiante, espalda recta, peito aberto, cuello estirado, e ao soltar, atrás. Collo aire, peito aberto, cuello estirado, e ao soltar aire, atrás. Brazos á altura dos ombros, aí redondeo a espalda, mírame de frente, vale? Collo aire, tronco adiante, peito aberto, cuello largo como se me tiraran de él, e ao soltar, vale? Fago a última, e ao soltar, porque ahora collo aire, corrijo
manteño esa postura, que non me caigo cos pés, tronco adiante, peito aberto, cuello estirado, e ao soltar adiante. E meto as miñas orellas entre os meus brazos, pero os brazos van apuntando aos pés, e apuntan aí adiante, a altura dos meus ombros. Collo aire, peito aberto, apretada, cuello estirado, e ao soltar adiante. Collo aire, peito aberto, barrigiña apretada, cuello estirado, e ao soltar collo aire, peito aberto, tronco adiante, cuello estirado, e ao soltar dos más, una, e ao soltar dos. Vamos, descanso. Vale, aí adiante, collo aire, apreto, e vou hacia atrás, vértebra a vértebra, soltando aire. Atrás. Collo aire, apreto moi forte a barriga e subo brazos, cuello, barriga apretada, tronco adiante, arriba. E ao chegar arriba, peito aberto, barriga apretada, cuello estirado, totalmente vertical. Desde aí collo aire e ao soltar, bom, vértebra a vértebra, hacia atrás. Collo aire e ao soltar, apreto e subo. Collo e solto. Atrás. E vamos. E solto. Vale, vamos facer a última que do arriba. E arriba. Peito, barrigiña, pés, tronco, hombros e cuello. Descanso. Veña. Doblo as rodillas. Relajo un pouquinho a espalda por abaixo, deixándome caer hacia atrás un pouco, collendo e soltando. Teño que repartir o meu peso tanto para diante como para atrás para que non me coste moito ir atrás ni moito ir adiante, vale? Aquí non se baixa ca espalda reta, non, que levamos golpe, podemos nos lesionar e ca espalda redondeada, vamos un poquinho hacia atrás e un poquinho hacia adiante, vale? Deixámonos caer un poquinho hacia atrás, que rode un poquinho a espalda e facendo un poquinho de forza hacia adiante, cos pés, pernas tamén vamos, vale? Pero ahora, se nos salió este, vamos a coller aire e ao soltar, peito aberto, barrigiña apretada, collo estirado e os pés non tocan. Collo aire. 2. E vamos. 3. E vamos. 4. 5, última. Y 6, descanso. Cruzo pernas. Séntome ben por esos osiños salientes. Vale, séntome ben. Quito esta postura de chepa que teño. Meto o tronco adiante. Meto os hombros atrás. Barrigiña apretada. Estiro o cuello para atrás. Vale, aí estou. E desde aí, collo aire e ao soltar, descanso. Collo aire, tronco adiante, peito aberto, barrigiña apretada, cuello estirado e ao soltar, descanso. Collo aire, estiro fuerte o cuello por atrás, alargo ben esa espalda como se me tirara dunha corda permanente dela, pero fago a miña propia forza. E veña, descanso. Collo aire, peito, tronco, barrigiña, cuello largo. E
e ao soltar descanso, fago 2 veces máis. veña, aproveito para estirar ben esa espaldinha, peito, barriguilla, cuello largo, como se nos tiraran dedos fuerte, como quixéramos, canto máis o podamos alargar por atrás, pero non por adiante, por atrás, millor, Solto, e fago a última, e quedo, Quedo aí, corrijo postura, hombros, barriguilla, peito e cuello. Estiro fuerte, 1, 2, 3, incorpórame, abro o peito, apreto máis barriga, estiro un pelín máis o cuello, 3, 4, 5, un poquinho máis, tronco adiante, peito aberto, barriguilla apretada, e o último tiroxillo de cuello. 1, 2, 3, 4, 5, 6, estiro fuerte o cuello para atrás como se o quixera separar do meu corpo, 7, ombros ben atrás, barriguilla ben apretada, e tronco adiante, vale, descanso. Pois veña, vamos con abaixo e ir acabando. Corrijo, e sento. Sigo estirando a espalda, delante dos brazos, abro o peito, estiro. Brazos, abro o peito e estiro de novo fuerte o cuello por atrás. Vale, incorpórome de rodillas porque se iba por dous brazos hacia adiante, vou a ir ahora un pouquinho cos dous brazos hacia o lado e aproveito estirar a zona dorsal, vale? Pois veña, vamos dous bracinhos hacia o ladinho, separados tamén a anchura dos meus brazos, bom, meto as miñas orellas un pouquinho inclinados hacia ese mismo lado, estou hacia a dereita, vale? As miñas orellas dentro dos meus brazos, pero como quero alargar, estou hacia a dereita, zona dorsal esquerda, adelanto un peliño máis o meu bracinho esquerdo e estiro ben ese lado, vale? E aguanto. Conto 10, 9 y 10. Vale. E ahora vou hacia o outro lado, vale? Veña, ahora hacia o esquerdo. Vou hacia o esquerdo por dous, meto as miñas orellas no medio dos meus brazos, sento-me ben atrás e adelanto, se vou hacia a esquerda, o brazo un pouquinho dereito para estirar ben ese dorsal, esa zona dorsal toda do lado dereito, dixemos, E aguanto 1, 2, 3, 4, 5, esperamos separados a anchura más o menos da colchoneta. Igual como estuviéramos de frente, 7, 8, 9 y 10. Vale, vamos a ir deixando, metémonos de rodillas, vémonos mañana a mesma hora, no mismo sitio e a mesma xente ou incluso máis, vale? Pois nada máis, recordar que hoxe pola tarde de 5 a 6 de aeróbic con Alberto, mañá comigo de novo pilates e nada máis, nos vemos hasta mañana, que pasen un bo día, todo o mundo, vale? Pois nada.